A xornalista María Varela será a encargada de dar o pistoletazo de saída ás festas da Peregrina. Dende o Concello presentaron esta mañá a pregoeira das festas da Peregrina 2018, unha muller importante para a cidade e que ten moito que dicir, segundo deixaron patente nesta xornada a concellera de festas e o alcalde da Boa Vila. Entón, para nós, unha persoa que reúne estas tres características, que cuida con esmero o noso maior valor patrimonial que a nosa lingua, que quere traballar para poñer a posición da muller e que é unha loitadora incansable pola igualdade e que, ademais, na súa profesión reivindica constantemente tamén esa condición, pois é unha honra que aceptase ser a pregoeira das festas e é un exemplo no que moitas de nós nos vemos reflectida, ou nos queremos ver, polo menos. Neste caso, María, tamén por ser xornalista, por ser unha boa xornalista, por ser unha xornalista, ademais, que emprega tamén a lingua galega, por ser unha xornalista que, ademais, é a xornalista que está máis alta nos calofón dos medios de comunicación da cidade, como redactora xefe do Diario de Pontevedra, por ser unha xornalista premiada, polo caso do premio Fernández del Riego, por ser nai, ademais, de tres fillos, que tamén é un exemplo importante, porque estamos nun momento, non pode competir co alcalde, que ten 4, pero acércase bastante, non é fácil. María Varela, redactora xefa do Diario de Pontevedra, amosouse encantada con este convite. Entón, que alguén pense en min e despois de escoitar todas estas cousas, pois eso, síntome moi abrumada, moi halagada e moi agradecida. E tratarei iso de facer un pregón que este á altura da cidade, que este á altura dos pontevedreses e pontevedresas. Supoño que aínda non sei como por onde vamos a tirar ou como vou facer, pero sen dúbida será un pregón cheo de agradecemento e de agarimo para esta cidade, que a min me abriu as portas desde o primeiro día que cheguei. Varela dixo que aínda non comezou a escribir o seu discurso pro pregón, pero que si ten claro é que haberá palabras de agradecemento á cidade de Pontevedra, que tamén a acolleu, e tamén será un pregón onde o papel da muller e dos xornalistas se verán de algún xeito reflectidos. Se mo permitides tamén de representar de alguna maneira, pois, por unha parte as mulleres, e máis especialmente neste ano, que é un ano no que a loita pola igualdade parece que está collendo moita forza, as mulleres xornalistas, como decías ti, Carmen, porque tamén intentamos dar voz a outras mulleres e visibilizar a realidade duns e doutras, e os compañeiros e compañeiras xornalistas, tamén se mo permitides. Eu, intentarei facer o mellor pregón posible. Un pregón que terá lugar o sábado 11 de agosto ás 12 da mañá dende o Pazo de Mugartegui. Días antes, de seguro que coñeceremos un pouquiño máis sobre as verbas que María Varela ofrecerá durante esta xornada que dará a saída ás festas grandes da cidade, as festas da Peregrina.